van a soltar a los padres. ¿Qué? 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 Un local y otro autonómico para que reflexionen y para que sean tan inteligentes como son sus seminarios, administradores públicos, Bretaña, Holanda, igual, hablando de Bretaña, debe ser un barco principal, de Bretaña, que do Concello de Brest. É que non van a que de esa maneira, igual que fan en Dinamarca, onde venen estar estes dos meses, ou en Holanda, onde venen estar poco tempo tamén, é que volvín con envexa. Porque vin de conta, desgraciadamente, de dúas cousas, e para nada distintas. Hai 15 anos, se vais por aí adiante, atopabas outros turistas españoles. Agora, me llamo a ir a en coche. Somos un kilómetro de un mes. Somos outro coche español. É un problema que indica que a subida que está vendo aquí de Pirineo para baixo. Hasta que non nos pasos de Pirineo, está vendo de novo un abismo. Entre unha Europa desenvolvida e nos. Se está vendo de novo ese abismo. E dúas, ver que non había papeles tirados e que conservan o papel. Teño postales dun pobo do lado, Spakenbrugge, que teño unha postal dun cuadro de 1830, unha fotografía de 1930, e agora, e de repente, dixo, pues, que, e aquí, que pasou? No, vese unhas teleiras, está facendo as Homer, os barcos de paredes, que nen chaman que son de Bopin, como estes, nun óleo de 1830. Nun museo que teñen ali, hai unha fotografía de 1930. E ves, as teleiras facendo barcos, chegamos ali, estaban ali facendo barcos e cuadro. E comprobamos que demanda, igual comprobamos, os que o museo de Quim, Dinamarca, toma un capítulo de Ribeira e tens unha mulher, a levar Eduardo Fraga, a mulher, e dixo que tiña cola de condicionarios de Marco Dios. Eso é o que dixo. E de outra maneira, que as administracións que dunha vez por todas pulen por o noso patrimonio, co mesmo fonteza, o mesmo garimo, co que María Jesús Gran se usa para todos nós, e moita xente máis, pero especialmente era porque o seu día, vai ver, o día do seu barco, mantén o seu enxebre, ese pulpeiro que non polveiro, vamos a distinguir, un pulpeiro construído no Garbos, en 1936, e que hoxe foi votado por milésima vez. E para rematar, e isto digo sobre todo para a xente que non é daqui, que quizáis non coñeza unha poeta local, internacional, académica, Xoana Torres, de que encollín un fragmento dun poema que os que somos daqui vamos a entender moito mellor, pero que espero que os que non sois daqui tamén se xa despeitan. Un fragmento dun poema que dice: paso a Graña e os castelos. A Graña e os castelos. Ao pé de Montefaro esvara a nebo. Volvo a miña orixe, mar meu, que intactas me debordes as cousas que esqueceramos das nosas primeiras estampas. Todo o aprendí aquí, Ferrol, na onda. Ou Ferrol, corazón de navío, dique, grande de todos, aberto a todos. E con esto remato. No, te cáncer no vamos. Ya me lo van a decir. Yo también le voy a sumar una cámara.
estrobo, eso es estrobo. Se saca porque no es estrobo. Eso de... feito con corda, está amarrado remo a toletes, con toletes. Tú se borre mi entrenera. Sé que un estrobo, un tolete, va por este borde. Va por la derecha. Va por la derecha para no, sí, porque no remamos de espalda. Estribor de derecha, tienes que conseguir acordarte. Vamos a estribor, a bordo, siempre izquierdo. O sea, sí, porque sí, no, claro. Nos remábamos de espalda. Y quedaba claro, ¿eh?